Os materiais intelixentes, os biomateriais, os nanomateriais e os materiais avanzados con dispositivos fotónicos son só unha mostra do que a ciencia está a poñer a disposición dunha industria máis eficiente, segura e sustentable. Imatus aspira a ser un centro de investigación de referencia internacional neste campo, con impacto científico e socioeconómico sobre o tecido empresarial, o medio ambiente e a saúde. En Imatus intégranse investigadores e investigadoras da Universidade de Santiago de Compostela, que concentran capacidades excelentes nas fronteiras do coñecemento científico, tecnolóxico e innovador sobre materiais. A isto súmase unha elevada proxección internacional, froito dunha ampla traxectoria de colaboración con grupos de referencia doutros países. O Instituto aséntase na exitosa traxectoria da Agrupación Estratéxica en Materiais. Entre os seus retos, destaca crear un entorno de coñecemento que impulsa a xeración de talento e a transferencia dos resultados de investigación ao mercado. O resultado? Unha inxección de competitividade para empresas de calquera sector, desde a biomedicina, as enerxías limpas e a robótica, ata a automoción, a aeronáutica e a construción, entre moitas outras. A organización do traballo no Imatus susténtase en 3 liñas estratéxicas de investigación: materiais para a saúde, materiais para a industria e as tecnoloxías emerxentes e materiais para a enerxía e o medio ambiente. No horizonte, unha meta para a que os membros de Imatus traballan sen descanso: consolidarse como centro de investigación de referencia internacional na I+D+I de materiais avanzados.